Ola, somos os alumnos e alumnas do CPI As Mirandas e creemos que xa vai sendo hora de que coñezamos e falemos dos dereitos. Non crees? Refírame a todos os dereitos de todos os nenos e nenas do mundo. Os dereitos son como un escudo. Protéxenos de todo o mal, das injustizas, de todo. Encárgase de que poidamos crecer libres e seguros. Dereito á igualdade. Todos os nenos e nenas temos os mesmos dereitos. Non se nos pode apartar nen ofender porque sexamos doutra raza, sexo, cor, cultura, religión ou falemos outro idioma. Todos e todas somos iguais, non olvidedes. Se non nos tratan igual, hai que protestar e denunciar. Dereito a ter un nome e unha nacionalidade. Todos e todas temos dereito a ter un nome e unha nacionalidade desde que nacemos. Eu chámome Alba, pero imagina se eu non tivera nome. Ter un nome é saber quen son e que os demais poidan identificarme. Dereito á vida e ter unha familia. Eu teño dereito á vida e a ter unha familia. E ti tamén. A familia axúdanos, danos seguridade, protéxenos, danos cariño e amor. Os nosos pais deben educarnos co exemplo de ser responsables por nós. Dereito á educación. Tamén temos dereito á educación. Iso significa que temos que ir á escola a aprender de forma gratuita. Deste xeito poderemos crecer e aprender da mesma forma que os demais nenos e nenas. Dereito a ter un fogar e unha vivenda digna. Todas e todos temos un dereito a ter unha vivenda, unha casa onde protexernos e onde vivir coa nosa familia. E que ademais de ser unha casa, sexa un fogar onde poidamos vivir con comprensión, tolerancia, amizade, amor e protección. Dereito a xogar. A min encántame xogar. A vos tamén, non? Pois todos os nenos e nenas temos dereito a xogar. Hai que defender a nosa imaginación e a nosa fantasía a través dos xogos. A través dos xogos divertímonos, ilusionámonos, distraémonos, aprendemos e por enriba de todo, somos felices. Eu paso moi ben xogando a pilla-pilla, a pelota, a pita-cega e a videoxogos. E vos, a que xogades? Dereito á alimentación. Tamén temos que comer. A que che gusta comer? Ninguén debería pasar fame en ningún lugar do mundo. Agora mesmo hai moitos nenos e nenas que non teñen a alimentación básica para poder crecer e subsistir. E iso non está ben. Temos que axudarlos. Dereito á saúde. Tamén temos dereito a estar sans. Por iso, téñenos que dar asistencia médica alá por onde vayamos. Por exemplo, se hai unha situación de risco, debemos de ser os primeiros en ser atendidos. Dereito a non traballar. Nós, os nenos, todavía non temos idade para traballar. Non poden obrigarnos a facer cousas para as que non estamos preparados. Como somos moi pequenos, moita xente cree que pode facer o que queira con nós, e iso non está ben. Dereito ao cuidado especial. Aos nenos e nenas aos que lles coste máis camiñar, falar ou aprender, hai que darlles todo o noso cariño e respeto. Eles teñen dereito a ter os cuidados especiais que necesitan, que poidan crecer da mesma forma que os demais nenos e nenas. Agora que xa sabedes cales son os nosos dereitos, podemos contalo con os familiares, amigos, profes. Entre todos nós podemos defendelos e deixar que nadie nos quite. E que non se nos leve o vento. Contamos con todos vos. Ata logo!